Difícil contestar. En primeiro lugar, agradecer, por suposto, o apoio dos grupos da oposición a esta proposición non de lei. Respecto ás enmendas do Grupo Socialista, asumimos a modificación do punto 5º e respecto ao primeiro trataremos de buscar unha transacción logo. Outra vez, por suposto, lamentar, sen sorpresa ningunha, a cerrazón do Partido Popular a discutir ningunha das súas propostas que puxemos sobre a mesa. O non polo non, sistemático, soberbio e inútil. Acaso non apelou antes o señor Feijóo ao consenso? A cal consenso exactamente? Dende logo nunca o consenso que propón a oposición. Non quixeron entrar no debate nin poñer alternativa ningunha sobre a mesa. E logo, algunhas veces din que sempre se pode mellorar, pero deciden non facelo. Nos preguntámonos por que cando se fala de ensino nesta Cámara se anula toda a lógica científica en virtude da cal se pretenden avalar outros discursos, ignorando sistemáticamente as conclusións de todos e cada un dos estudos que aquí se citan. Realmente é difícil de comprendelo, porque temos citado numerosos estudos que avalan os positivos resultados da coeducación, dos patios coeducativos, das materias de igualdade, de compartir aulas, e non importa. No mellor dos casos ignóranos, e no peor, o máis habitual, simplemente os desprezan. E por que digo que é realmente difícil comprender esta actitude? Porque imaginen que despois dunha serie de estudos científicos as investigadoras, digamos, da USC concluíran que teñen entre mans unha vacina contra o cancro, digamos, de mama, por poñer un exemplo. Sería unha grandísima noticia, ocuparía as portadas de todos os xornais e, dende logo, sería utilizada e aplicada en canto fora posible. Ningún deputado ou conselleiro podería nin querría mirar para outro lado. Pois resulta que coa educación pasa exactamente isto, que os expertos teñen conclusións sólidas, froito de traballos serios, e vostedes prefiren mirar para outro lado, ou dicir que todo vai ben, que nas escolas todo marcha perfectamente e se está facendo todo o posible. E isto é falso, porque por suposto hai violencias machistas nas escolas, como hai violencias machistas no resto da sociedade. Non son opinións, hai datos, como os aportados polo Instituto da Muller sobre a violencia cara as nenas na escola primaria, o cal insiste en que son os estereotipos de xénero os que se fundamentan na supremacía dos varóns sobre as mulleres os que sirven para agresións de compañeiros a compañeiras. Hai que rachar con isto. Debemos formar os corpos docentes para que sexan verdadeiras vacinas contra o machismo, para que sexan as primeiras persoas que lles digan ás nosas fillas que a causa de que vayan ter peores salarios, máis precariedade laboral, máis paro, menos postos de responsabilidade, por suposto non ten que ver coa capacidade nin co azar, ten que ver co machismo, que a causa de que vayan ser sinaladas, cuestionadas, vixiadas e golpeadas chámase machismo. Por todo iso vamos ir a folga mañá, por todo iso miles de mulleres van parar mañá, porque se paramos nós, para todo. 110 anos despois daquel primeiro 8 de marzo en Nova York, as mulleres seguimos querendo pan e as rosas, querémolo todo. Decidan de que lado están.